Atopámonos aquí en Prado Cabalos cos veciños afectados pola riada do pasado 17 de xuño, donde se registraron 2.400 chamadas ao 112, mobilizando 80 dotacións en total de recursos pertencentes a diversas administracións. Estamos aquí precisamente para poñer en valor sobre todo o traballo da Xunta de Galicia. Temos que recordar que ese mismo día actuouse de forma inmediata, en 24 horas se había de alguna maneira restituído o que era a comunicación pola OU 533 e é certo que as actuacións foron varias, por suposto a sinalización, por suposto as vías alternativas, pero temos que recordar que a través tamén do delegado que inmediatamente acudiu aquí, propios membros da Xunta de Galicia, a resposta foi inmediata e a resposta, lógicamente, foi a que estamos recoñecendo e poñendo en valor cos veciños de Prado Cabalos. Sí, recollendo o que acaba de decir Miguel, hai unha palabra clave que é inmediata. Ante unha emerxencia, neste caso, ademais, a Diputación, da que me toca falar, deu unha resposta rápida, con recursos e, sobre todo, con resultados rápida, porque, ao cabo dunhas horas, o noso presidente Luis Menor estaba aquí in situ, vendo a situación, con recursos, porque mobilizou todas as posibilidades que había de equipamento, tanto humano como infraestructural, e con resultados. E é que en un mes todo quedou, os 7.000 metros cúbicos que había de entullo, quedou todo solucionado. Esta é a marca Partido Popular. Estamos coas persoas e buscamos solucións aos seus problemas o máis rápido posible. Como ben dicen os meus compañeros, o primeiro agradecerlle a Cris, a Juan e a Miguel como diputados da autonómicos da Diputación de Galicia e a Xunta de Galicia, que deberemos dar un aplauso polo seu traballo e fixeron este contorno. Isto é o primeiro que debemos de agradecerlle. Tamén digo que aquí nas colaboracións das institucións, tanto a Xunta de Galicia como a Diputación, como a institución do Ayuntamiento de Viana do Bolo, si é verdad que houve colaboración entre as tres e fixeron un traballo que se podía haber feito mellor, seguro que se houbera feito mellor, porque aquí a Xunta de Galicia, o delegado Manuel Pardo, no seu momento ofreceu para pôr máquinas e agilizar isto máis, que foi agilizado ainda que a xente pense que foi tarde, non, hai un mes e librouse todo. Pudo haberse feito moito mellor? Seguro que sí. Pero aparte de que o Ayuntamiento, para min, non fixo o 100% que tiña que facer, tamén podemos ver, apartado un momentiño, por favor, grabade, estes montes todos de terra que temos aquí sobre a Confederación, é algo que a Confederación parece que non lle quere facer caso aos veciños, que non quere levarlle isto, reunións con eles, que non quere dicirlle os procesos que se van a tomar, e isto todo non o trouxo o lume. Isto todo que non trouxo foi a auga. A auga e os ríos de quen son da Confederación. A Confederación é que ten que volver isto aos seus sitios e darlle a súa vida outra vez ás fincas que ten os veciños e reunirse con eles e dicirlle os procesos que van a facer, nas fincas que van a entrar, e como van a traballar, e como lle van deixar estas cousas. Iso é o que ten que facer a Confederación. Non ser tan soberbia e reunirse cos veciños. Iso é o que ten que facer a Confederación e o Ayuntamiento de Viana, por supuesto, en cabeza.